O Complexo Deportivo Javier Gómez Noya en Caranza acolleu a fase final do Campeonato de España de Seleccións Autonómicas Sub-14. A canteira futbolística atraeu a un gran número de afeccionados que gozaron coa calidade destes rapaces, especialmente coa exhibición que realizou o camerunés Dongou. O xogador do Fútbol Club Barcelona, procedente da fundación de Samuel Eto'o en Camerún, marcou 4 goles e deu outro na final do campeonato. Cataluña fíxose co título tras vencer por 6-1 ao combinado andaluz, que eliminara nas semifinais á selección madrileña. Na outra semifinal caeu Galicia fronte ao posteriormente campión. Todos os seus rivais destacaron o bo xogo do combinado local, que durante varios minutos amosouse superior a Cataluña. Pero un gol de Bernat obrigoulle a ir a remolque no marcador. Os galegos conseguiron empatar de penalti, logo de que un defensa interceptara coa man o disparo de semichilena de Samuel. Marcou Pablo Iglesias dende os 11 metros. Pero outra pena máxima favoreceu os cataláns, tras a saída de Sergio Cabanelas ante Dongou. Pol García marcou o definitivo 1-2. O camerunés Dongou gozou de máis ocasións, pero en fronte tivo a un gran Sergio Cabanelas, o porteiro monfortino fichado polo Real Madrid.